as universidades galegas co novo plan pois van a recibir pois a, o maior aporte económico da Xunta de Galicia pois da, da historia. Agardamos que este plan movilice, ao longo do, do seu tempo de vixencia máis de 3.200 millóns de euros. Estos 3.200 millóns de euros supoñen mm, algo máis dun 30% dos iniciamente previstos no anterior plan, ainda que se temos en conta a cuantía final do anterior plan, onde pasamos de 2.447 a 2.669, o incremento se sitúa en algo máis dun 20, nun 20,2%. As cuantías que ten comprometidas a Xunta de Galicia para o vindeiro ano son superiores aos 468 millóns de euros. 468 millóns de euros que significan 24 máis que no ano actual, que no ano eh, 21, é un incremento dun 5,4%. Que objetivos plantexa o actual plano? En primeiro lugar, a internacionalización, é dicir, reforzar a posición das nosas universidades a nivel global. O segundo é millorar as relacións abril, e millorar as relacións entre a universidade e o mundo laboral, para eh, que as universidades teñan un papel significativo e importante pois, nas demandas económicas, tecnodóxicas, de empregabilidade, e se xa un elemento activo na, no actual contexto de reconstrucción que estemos en marcha. Outra línea é a aposta por a docencia innovadora, é dicir, sistemas de avaluación continua, melloro da mobilidade, tecnodoxías aplicadas á, á docencia, etc. etc. Outro é a investigación, a investigación avanzada, onde pretendemos seguir dando pasos cara a un modelo cada vez máis excedente e de maior caridade. Unha nova carreira investigadora, consolidar a red de centros singulares, incrementar a captación de talento, etc. etc. E outro dos grandes objetivos é a sustentabilidade social e medioambiental. É dicir, que, que os centros, que as facultades, sexan elementos sostibles, igual que o co consunto da vida universitaria, desde a perspectiva medioambiental e social. Obviamente, estas, estos grandes objetivos podían ser unha simple declaración de intencións se si o plan non tivese incorporado dentro do mesmo unha serie de indicadores e líneas de financiamento orientadas especificamente pois, a impulsar e a potenciar os anteriores objetivos.